A esta primeira, boas, benvidos a esta primeira retransmisión da montaña galega nesta tempada. O Campeonato Xunta de Galicia de Montaña, Circuito Internacional de Montalegre, que se pon en marcha, que arranca con Taboada, que a 12ª edición da, perdón, 13ª edición será por su mano. Estou liado, estou liado. 12ª edición da subida a Taboada, estamos arrincando. Teño que antes de comezar e facelo desde aquí, desde a canle oficial da Federación Galega de Automobilismo, aclarar algunhas cousas que sucederon onte ca técnica, ca parte técnica desta cobertura, onde tivemos dificultades técnicas que nos impediron chegar a ter en directo nesta canle o contido que tiñamos preparado para onte a noite. Imos ir intentando recuperar este material, pero de todos os xeitos imos ir pasando a protagonistas que estiveron connosco onte por estas cámaras neste acto, tamén na ceremonia de entrega de premios, e así tamén non hurtarvos as declaracións, o coñecemento, a información que tanto debezades, a información sobre o automobilismo de montaña. Non me quero enrollar demasiado. Hoxe temos, como dicía, subida a Taboada, esta primeira proba do Campeonato Xunta de Galicia de Montaña Circuito Internacional de Montealegre, 58 inscritos, uns inscritos de moitísima calidade, con moitas ganas de pasalo ben, de disfrutar. E despois, a continuación, como soe dicirse na montaña, como soe vir marcado nos regulamentos, teremos os adestramentos, primeiro o briefing para os pilotos nesta mesma praza de Riazón no centro de Taboada, e despois os adestramentos, primeiros adestramentos da fin de semana, e a primeira e segunda carreira, cun formato ademais de baixada en dous tandas, primeiro os carrozados, despois os non carrozados, e van intentar a escuadra Taboada, pois que os tempos de agarda non sexan tan largos nin para os pilotos nin para os espectadores. Veremos como vai resultando todo isto, iremos comprobando conforme vayan lanzándose as diferentes mangas, e nos agora o que queremos é comezar a recibir os primeiros convidados a este improvisado plató nas portas do Parque Pechado. Jorge Fernández Vilarsao, vente comigo, achégate aquí, que é un dos primeiros, porque estamos hurtándote eses primeiros momentiños. Boa presencia que plantas esta tempada, nova maquinaria. Bueno, por días de primeiras. Bueno, sí, aspiramos o que pudemos económicamente, a verdad. Non houbo de momento máis das cartos para comprar algo máis potente. E de momento, pois é co que vamos tirar. Dentro de uns anos, pois intentaremos outra vez cambiado. Pero bueno, 2 anos polo menos vamos a intentar correr con este coche aquí e ver hasta onde chegamos. A ver. Un Gloria que ten unhas especificacións de competición que ao mellor este trazado de Taboada non é o máis favorable para él, pero ten un peso lixeiriño, está nos mínimos desa categoría 1. Bueno, cuéntanos un poquinho a ti, que leva armado este coche? A ver, o coche, tal como dices tú, o bo que ten é o peso. O sea, os 390 kilos, bueno, un pouquiño máis está ahora mesmo, pero máis ou menos. Logo ten un motor de 1000, un pouquiño preparado, estaremos dando 205 cabalos, máis ou menos, 206, 2526. É o bo que ten. O problema, o que dixeches ao principio, ten que ir moi baixo para funcionar este coche. Este trazado, pois, a ver, non ten grandes socavós como para que poda pegar, pero si hai resaltos nos que teño medo de que o mellor nunha frenada, nalgún apoio fuerte, pego o coche en máxima dirección. Entón, o sea, a mentalidade vai ser a primeira manga a probar onde toca, ir pouquiño pouco, se hai que levantar un pouquiño, levantarémoslo un pouquiño, ir mirando a ver se damos feito algo, porque o sea, vimos en blanco. Sabemos que no circuito da Madalena, que é onde probamos, non tocou, pero claro, é moi diferente a isto. Vilar de Barrio sabemos que, por exemplo, é unha subida un pouco máis propicia a ir, non pola potencia, porque vamos a estar moi atrás pola potencia, pero sí polo piso. Que pasa? Que as ganas de correr pudéronos, na casa non dábamos quedado e vimos probar a ver que damos feito. Bueno, pues nos desesando verán acción xa, comprobar non tanto nos adestramentos como si na primeira manga xa oficial, na primeira carreira oficial, ver o rendemento da Gloria. Contanos, cal crees que é o punto crítico para ti deste trazado? Porque é un trazado que comeza en baixada, ten unhas zonas de lazadas, algunha zona rápida. Cal é o punto onde hai que ter fe e apostar para ganar? A ver, puntos con feo, ao final, pois son as zonas rápidas. Zona rápida, por exemplo, a zona do Puentiño, onde tuvo accidente Yelco, pois esa zona, ao final, é unha zona que xa pasa bastante fuerte,
pois faz algo de tempo. E logo hai dúas zonas a salir das... como che fala, eu chamolle curva 8 e curva 12, pero bueno, son... hai dous puentiños que ten unha pouca recta, entón cando sales dali, salir con moita velocidade, porque a recta que hai despois, pois se sales con velocidade ao final, pois vai ganando o tempo. Entonces, eu esas zonas son as donde é para arriesgar para gañar o tempo. Nas zonas complicadas, a baixada. A baixada a min dame respeto, medo non, pero dame respeto. A terceira curva e a cuarta, bueno, cuarta, quinta, esas curvas para todo o mundo hai que ter moito respeto, porque con que te salgas aí está o muro ao lado dereito, non hai pondir, Bueno, nos desexamos de que todo vaya ben, que todo transcurra con total normalidade, que podamos disfrutar contigo ao longo de todas as mangas, incluso nas de adestramentos, e que o domingo falemos de como foron os resultados, quen quedou primeiro, segundo, terceiro, porque a pelesa vai estar aí un pouco, non? Entre Serín, Alexis e ti, non? Crees que se sumar alguén máis? A ver, por soñar pode soñar moito, pero a ver, claro, candidato vexo a Senín, Alexis, pois claro, Alexis e eu ao final somos novos cos coches, non sabemos o rendimento que teñen en carreira. Entón, a ver, eu de cabeza, o sea, apostaría ahora mismo Senín seguro, e logo pois entre Alexis e eu non sei como lle vai dar a Alexis, como se me vai dar a min, se vai vir Martín, Yelko, e que non se sabe ao final, isto das carreiras hai que ir cabeza baixa e tirar o que podas, e o que sí, quero falar contigo o domingo, eso seguro que quere decir que polo menos acabamos isto e estamos todos contentos e felices, eso é o máis importante. Pois mira, nos comprometemos, o domingo falamos. Veña, graciñas Jorge Fernández Vilarchao, un dos que vai ser protagonistas sen dúbida. Quero que veña por aquí xa o que vai ser outro dos protagonistas, o señor Alexis Viéitez, que como ben dicía Jorge, outro que se presenta con unha montura nova, e nada, ganas de verte en acción. Pues sí, nosotros también, pues bueno, venimos así un poco a la carrera, pero también tenemos ganas y curiosidad por saber un poco cómo funciona el chisme y pues saber qué nos depara el fin de semana. Bueno, mira, Soceo, porque tes medo que haya algo de lluvia. No, en principio creo que no dan lluvia, de hecho no traje ni las ruedas de mojado, por lo tanto me arriesgaré a lo que pueda pasar. Sí es verdad que dan pues una máxima de poco calor, 16 grados o algo así creo que vi, pero bueno, recemos porque no llueva, que ya llueve bastante y que nos deje de por lo menos disfrutar un fin de semana tranquilo. Un fin de semana que arranca este campeonato Xunta de Galicia de montaña, Circuito Internacional de Monte Alegre, ca novedade do teu coche, a novedade do coche de Jorge. Vai haber pelea, e é bonito que esa pelea nas carreiras, non? É o que queremos na montaña, o que necesitamos son que máis xente se anime a invertir algo de cartos en ter maquinaria interesante. Sí, la verdad que ahora llevábamos una buena temporada pues un poco descafeinado, ¿no? El tema de los coches. Al final era o mucho coche o muy poco, entonces al final pues siempre sabías un poco cuando ibas a una carrera tu puesto, ¿no? Dado los inscritos, y pues ahora pues yo creo que intentaremos tener una incertidumbre, ¿no? No digo que se pueda ganar aquí, ni que hoy aquí vayan a salir buenos resultados. Al final, en caso, yo hablo por mí, en caso de mi coche, pues bueno, el cambio es bastante grande y pues tendrá un periodo de adaptación bastante grande. Pero bueno, intentaremos adaptarnos lo más posible e intentar ir lo más rápido dentro de lo que sepamos y a ver. Bueno, a ver como son as condicións. Eu creo que vai haber, vamos ter sorte ca climatoloxía, e que podemos disfrutar deste trazado que te coñeces ben, que sabes o que pelear nel. É certo que Senín ten unha unidade, ten unha experiencia tamén importante, e que vos estades estrenando o coche. Digo vos porque sodes os que acabades de pasar por aquí, que acaba de pasar tamén o Fórmula Uteda con Aitor, que tamén outro que pode intentar meterse en peleas. Bueno, non hai que desmerecer ninguén, ¿no? Porque na montaña pode dar un susto calquera. Sí, al final todo el mundo es muy impredecible, ¿no? Y todos lo sabemos, al final somos 4 o 5 los que podemos siempre estar peleando, pero aquí que menos te lo esperas puede estar a la altura, sin desmerecer a nadie, ¿no? Al final la gente aprende, ¿no? Y pues al final te puedes esperar cualquier cosa de cualquiera, o bien el trazado que se le dé a cualquiera bien y pues puedes estar un poquito mejor por delante o peor o lo que sea.
Bueno, pues nos agardamos, como dicía Jorge, compromiso contigo de verte o domingo aquí, así que te agardamos nesta mesma plaza de Riazón aquí no centro de Taboada, que será sinal de que todo foi ben. Manter esa incertidumbre hasta o último momento, que os aficionados que nos gusta iso, que todo esté aberto hasta o final. A ver, ojalá nos adaptemos bien, como bien también dijo Jorge, venimos también un poco en blanco. Al final el coche lo probamos en el circuito, pero con otras ruedas, otras alturas, otras historias. Entonces al final pues la primera manga será un poco observar, a ver qué es lo que hace. Y de cara a la primera manga pues sacar conclusiones y ir poquito a poco pues poniendo las cosas en su sitio y bueno, adaptándonos, que ya te digo, cambia bastante el tema de la conducción, al final hay caballaje y pues bueno, no hay controles ni nada y se pone un poco rebelde, entonces pues bueno, hay que saber muy bien dónde poner el gas y pues bueno, será un poco eso, periodo de adaptación. Esta carrera al final es como toma de contacto, de hecho venimos aquí un poco por ir mejor a Vilar de Barrio, que es una subida más propensa para él, ¿no? Y más acertada que aquí, pero bueno, no, la verdad, corriéndola el año pasado más o menos, aunque tenga potencia y sea un coche más grande y tal, yo creo que se va a defender bastante bien. Bueno, pues é o que queremos, ver pelea, ver moita guerra, e o dito, vémonos o domingo, falamos con tranquilidade de todo o que sucedeu ao longo da fin de semana. Muy bien, ojalá. Vaya, pues Alexis Vieites, outros que vais ser protagonistas. Máis protagonistas, eu dicíavos antes de comenzar cas entrevistas, tivemos problemas técnicos onte a noite, non pudemos amosarvos a opinión e testemunhas de todos os convidados, pero temos por aquí un dos convidados da noite de onte, un señor que ven aquí, mira, ca bandeira de Yacar, fachendoso con orgullo dela, a agrupación dos Carcross, que vuelve a ser unha agrupación numerosa, unha agrupación divertida e que anima moito as subidas de montaña. Buenos días. Sí, a verdade é que os Carcross pareceme que son divertidos para nós e para o público. A ver. Falábamos, tío, onte a noite, falábamos do tema da seguridade, falábamos... E ti nos dicías algo moi claro, igual que acelera, frena. E eu creo que esa clave da seguridade dos Carcross, non? Que é fácil contelos. Sí, a ver, os coches son homologación FIA, corre moitísimo por ali arriba, pero conforme corre, frena. Corre daqui a ali, pero frena no instante. Pero, bueno, un accidente pode haberlo en calquera momento. O sea, estamos nas carreiras, tal. Ora, volvo a repetir, os coches están super seguros, están por unha homologación, están por un fabricante, que non era aquelo de hai anos que facías un chasis na casa con motor, tal. Ora son coches homologados FIA, e así, a verdade que son seguros. Temos a esos Carcross, coincidencia de proba estatal da montaña coa proba galega, temos a dous bons representantes da agrupación correndo na proba nacional, o señor Abraham Vázquez e o señor Pisco Ventín, ademais os dous tamén dentro dos colores da túa casa, por así decir. É unha mágoa, que non podamos ao mellor disfrutarlos tamén aquí, pero hai que desasarles todas a todo o mundo, non? Porque agora que nos permiten os Carcross correr, vamos facer a ver se contaxiamos o resto de España aos galegos deste tipo de unidades. Sí, é verdade, esta prueba que eu así todas xuntas, eles seguro que van facer moi ben alá representando o equipo. Nós imos facer aquí o que poidamos, a verdade que hoxe está un día sol, sabemos que está Beni aí, que está Galloso, que está tal, pero bueno, vámoslo a intentar. Como che decía onte, temos o coche vendido, en 5 días temos que estar no Relimir de Touro, pero bueno, vamos a olvidar eso e fazer a nosa carreira. Eu teño claro que eu vou intentar, o meu equipo igual, defender os colores de Yacar, que é o que temos, a que vimos. Entón, teño o coche vendido, hai que ir a modo, pero eso cando te pos o casco, ves aí o tempo de saída e te marcan adiante, eso se olvida. Sí, a ver, a carreira é a carreira, o coche é o que é, pero o trato foi así, e xa che digo, nós imos intentalo, e si que hai moitos rivales, creo que somos 14 Carcross, xente moi boa, como a Beni, como xa che digo. Pero bueno, vamos facer o noso traballo e vámoslo intentar, e a carreira creo que a temos ben preparada, o tempo parece que vai acompañar, e vamos facer a nosa carreira, e xa falaremos despois á tardiña ou á noite. Eso que menos interesa, que nos topemos hoxe a tardiña e falar un poquinho, e o domingo, sí o sí, na ceremonia de entrega de premios, con vos resultados, con outro tipo de resultados, da igual, pero o coche enteiro e ao final das carreiras. Efectivamente, se nos vemos o domingo ao final é porque, polo menos, é o que diste, acabamos e o coche está enteiro e disfrutamos, e facemos disfrutar, que tamén é o que se ven. As carreiras son carreiras, pero hai que disfrutar, sin disfrutar non se fai nada. Boa mensaxe. Gracias, amigo, e vémonos como dicíamos. Gracias. Ao longo destes 2 días. Tiña por aí o señor Aitor que precisamente esta proba é unha proba que está dedicada á memoria do malogrado Paco Outeda,
E Aitor chega a esta proba precisamente cunha unidade fabricada por Paco. Vente comigo, achécate, Aitor, benvido. Estaba comentando, proba dedicada á memoria de Paco Uteda. Ti te presentas cunha barqueta preparada por el. É unha boa homenaxe a súa memoria. Sí, é unha boa homenaxe. Lástima que non houbera máis. Bueno, pero ti eres valiente, ti ves aquí a pelear, entendo tamén. Bueno, veño a pasalo ben a pelear, non? Decías ao principio, falábamos de verificacións, había dúbidas, tiñas algún problema co coche arransado xa, entendo que está dentro do parque porque estás todo preparado, non? Sí, un simple borne da batería que claro, ten anos e deu problema ahora aí. O sea, solventado non hai. Sí, está como novo. Bueno, contame un poquinho sobre o trazado, contame que esperas atoparte na fin de semana, onde crees que é o momento onde tes que arriscar máis, o momento onde que tes que incluso ser consciente de aquí hai risco, aquí hai que baixar un poquinho se queremos ir ben, contame ti. Hai 2 anos que non paso por aí, vou mirar agora. Vas directamente, vas a chegarte agora ao trazado antes do briefing incluso, non? Sí. Bueno, pois desexamos que vaya todo ben, que non te lentezcas moito repasando, porque logo o briefing é importante para coñecer instruccións de dirección de carreira. En xeral, non sei como vestí este ano tempada. Están habendo novas unidades, está Jorge Fernández presentando coche, Alexis presentando coche, a NP01 de Senin, que é unha máquina absolutamente asombrosa, que ten unha potencia brutal e que dá gusto vela nos trazados. O Gallá se animará máis xente, verdad? A chegarse a estas categorías 1 e 2, a fórmulas e barquetas que son a esencia da montaña. Sí, ao final sempre se innova, sempre se cambia, a xente cambia, pensa que vai vir a millor, a veces vas a peor, pero bueno, o caso é pasalo ben e non mancarse. Bueno, pues eu desexote que disfrutes, que pases ben durante a subida e que nos besamos o domingo, sinal de que disfrutache e que todo está correcto. Vale, gracias. Gracias, Aitor. E mira, teño por aí tamén, graciñas, teño por aí o presidente da escuadra. Miguel, non te escapes. Non recules que aquí hai que dar a cara ante a Tamaña. Miguel, benvido, iba a darche benvida a Taboada, fíjate como son, pero benvido a esta retransmisión dentro da canle da Federación Galega de Automobilismo. Todo preparado para que comece a proba. Sí, a verdad que sí, nerviosos, bastante presión, pero bueno, creo que timos bastante ubicado todo. Ahora ás 12:30 facemos o briefing con os pilotos aquí diante do Parque Cerrado no Arco. E nada, vamos a explicar aí unhas novedades que vamos cambiar con respecto aos outros anos. Nada, creo que se nos poñemos de acordo todos, vai ser unha carreira interesante. O día acompáñanos hoxe, nada, que haxa sorte para todos os pilotos, para a organización sobre todo. Bueno, nos desexamos a sorte a todos, sen excluir a ninguén, inclusive a organización, pero contanos, contei a audiencia da Federación Galega que está nestes intres conectada, contanos un pouco, anticípanos un pouco esas novedades, porque vamos ter, sobre todo a novidade principal, entendo que é o sistema de baixada, o sea, de levar os coches desde o alto do pueblo hasta a saída para facelo en dos grupos. Contame un poquinho ti, mellor. Sí, mira, o tema que, claro, a nosa subida é o contrario das outras do Campeonato Galego de Montaña. Nós facemos caravana arriba, baixamos coches e despois sacamos sin asistencias. As asistencias tendo sempre arriba. Porches, coches co embrague cerámico, que, bueno, que teñen que traballar moito, onde teñen que quedarse nunha costa, igual que a CMs, bueno, queixanse os pilotos e con razón, porque están queimando moito embrague. Que decidimos este ano? Botarnos a probar a facer, dividir en 2 grupos. Sacamos primeiro a carrozaos, un grupo de carrozaos, baixámolos para baixo, quedan en asistencia, non obstante, primeiro, ao facer o briefing, vamos dar 20-25 minutos de asistencia a todos os pilotos. Facemos caravana, a primeira caravana, de media parrilla, baixámolos para baixo, revolvemos e sacámolos, mentras a outra media parrilla está en asistencias. Unha vez que nos queden 4 ou 5 coches por sacar da parrilla de baixo, pois temos caravana aquí montada, baixamos para baixo a seguinte caravana que nos quede e sacamos a proba adiante. Pos pilotos, eles parecilles boa idea, sobre todo o novo CMs, barquetas, a ver como responden os carrozaos de regularidade e outros grupos.
pero bueno, eu creo que sí, tamén en vista do público vai ser máis interesante porque é unha carreira seguida. Bueno, pois eu desexo toda a sorte e deste ter un traballo importante porque duplicade realmente o traballo que hai que facer ao longo das mangas, pero non quería despedirte, sei que tes que marchar xa, sen non acordarme dos patrocinadores da proba, porque son parte fundamental. Ao final, o pueblo estáse volcando pouco a pouco nesta subida. Sí, a verdade é que sí, cada vez ven que poñemos empeño, todo colaboradores do pueblo, empresarios, comerciantes, a hostelería, volcaronse este ano, pero sin palabras, a verdade. Non obstante acordarse tamén os diferentes grupos, como pode ser Diputación, Xunta de Galicia, o Concello, un apoio moi grande. Bueno, nos así o constatamos, de feito estamos seguramente lanzando os banners dos patrocinadores ao longo das transmisións, estaremos durante as carreiras amosando a xente unha parte esencial, que son os que facilitan que nós como aficionados podamos disfrutar das carreiras, que vos como organizadores a leves adelante, e que toda esta xente nos faga disfrutar a todos xuntos. Correcto, ni máis ni menos. Timos unha parrilla moi interesante, quedámonos en 57 coches, sí, 57 dorsales. Tuvemos aí dúas faltas de última hora, pero bueno, o que temos son un espectáculo, vai ser espectáculo puro e duro. Eu estou convencido que vai ser unha boa subida, desexando que esta 12ª subida a Taboada pois un auténtico éxito e que falemos con tranquilidade total na ceremonia de entrega de premios o domingo aquí nesta mesma praza e que sexa eso sinal de que todo foi ben. Sí, ni máis ni menos. Esperamos o domingo xa entregar premios, cos nervios pasados e relajados todos. Agradecervos a toda a organización, todos os que estades aquí colaborando, moita sorte a todos os pilotos e espero que disfruten desta 12ª subida a Taboada. E nos disfrutaremos con vosco. Graciñas, Miguel. A vos, moitas gracias. E vémonos agora, miro por aquí tamén o director de carreira, a quen lle pido que se achegue, porque onte noite falábamos un poquinho, hoxe xa entendo que onte estabas un poquinho máis relajado, entendo que hoxe xa os nervios empezan a aparecer un poquinho, non? Sí, hoxe estou bastante máis nervioso, hoxe vai ser un día largo para mí. Bueno, hai que explicarlle á audiencia que ti estás asumindo esta función por primeira vez dentro da subida. O ano pasado e anterior, Jano da escuadra Ourense estaba ocupando desenvolvendo estas funcións de dirección de carreira, pero bueno, desta escudería tomades unha decisión tamén que é importante, que de ir facéndose co control dos postos clave dunha organización, dunha carreira, para poder mellorar e poder seguir avanzando, non? Sí, queremos mellorar, queremos ser así máis autónomos para non depender, para poder facer o mellor posible nós. Decidín este ano de poñerme director de carreira. Hasta, estes anos facía de coche escoba, pero este ano puxeme de director de carreira. Bueno, contame un pouquiño, porque ademais contame un pouquiño máis o resto das escuadras, porque non, aínda que asumades postos clave, moitas son as escuadras que se achegan a botar a man e colaborar, e iso hai que acordarse deles tamén, verdad? Sí, nos botaron a man os da Pontenova, os de Talariño e os de Taboadela. Nós tamén supoño que se necesitan algo, nós tamén vamos a estar alá, entonces estamos moi contentos de que nos axuden e sempre estes 3 últimos anos que levamos facendo estuveron eles con nós, todo ben. Bueno, pois nos alegramos que esa colaboración sexa igual de estreita que outros anos, desexate todas a todo o mundo, que teñas moi poquinho traballo, que todo vaya ben, que sexa ir lanzando coches e comprobando que todo é ok. O domingo xa moi relaxados falaremos e nos contas que tal a experiencia. Sí, prefiro o domingo, creo que vou estar máis relajado, bastante máis. Pues, grazas, e agora a seguir traballando, que sei que o estades dando moito duro, e a ver se temos a sorte de ter algún convidado máis. Creo que por aquí viña José Antonio de Arriba, que estaba aparcando coche. Non sei se Rubén Blanco, que tamén se presentaba. Rubén Blanco marchou a asistencia, estaba... Vos conto eu, porque Rubén Blanco, se mirades a lista de inscritos, aparece dentro desta proba, evidentemente está correndo hoxe aquí, pero ven co BMW, coa súa unidade, porque está traballando para mellorar ese midget
esa nova unidade que presentou o ano pasado, con ese motor de 350Z, e que, bueno, ten aí algúns cambios que entre algún mecánico, algún amigo, o convenceron, e a ver como remata todo iso, e que salto de calidade, que salto de competitividade, de capacidade presenta seguramente xa en Vilar de Barrio. Creo que en Vilar de Barrio poderemos ver o Midget novamente, poderemos ver novamente a esta unidade e así sumar outro efectivo máis. Temos a Yelko de volta tamén. Temos a Yelko de volta que o ano pasado, precisamente, nesta subida a Taboada, sufría un accidente nesa zona que falan moitos dos pilotos, despois da zona de baixada, esa ponte que saen camiños coches para o que é pura e dura subida, unha zona que pode ser moi rápida, que se pode pasar a quinta, e que Yelko, pues, según nos comentaba Guerrero, chegaba a estar marcando incluso unha punta de 190 km/h, e que sufre un accidente. Mira, xa despois dun ano, pois xa todo ok, o coche en condicións de estar de novo, ser novo competitivo, el cun estado de saúde inmellorable, estamos debezosos de poder velo en acción e de poder, bueno, pues telo incluso un pouquiño máis ao longo da tempada, sabes que resérvase para algunhas das probas do campeonato, pero gallá poderamos telo en máis ocasións e poder ir incrementando o número de efectivos entre os non carrozados, porque é verdade que entre carrozados temos sempre unha presencia máis nutrida, máis numerosa, onde poderemos, fíxate ti, nunha proba como de hoxe, ter a nomes como Jorge Pérez Alonso cun Porsche, Javier Carballo con outro Porsche, Sergio Vallejo con outro Porsche, cuidadiño, e sumamos pois a señor Malo Senra con 306, son estes 4 por arriba, teñen presentan xa unha espectacularidade importante, pero temos logo unha cantidade de unidades importante que nos van a facer soñar, que nos van a facer divertirnos ao longo destas mangas, das mangas de adestramento. Bueno, adestramento, sabes como son as cousas, nos adestramentos veñen verificarse determinadas condicións dos vehículos, veñen verse como está o trazado. Nos contaba Jorge Fernández Vilarchao, o meu coche ten que ir moi baixiño, ten que ir moi pegado ao chan, os resaltos, si son un pouco importantes, pódenlle pegar, podo quedarme sin dirección. Bueno, pues esas cousas son as que se verifican nos adestramentos, os tempos nunca en ningún momento son reais. Mira, por aquí pasa máis carcross, unhas unidades becadas pola Federación Galega, bueno, veremos logo nas carreiras oficiais, nas mangas oficiais, a ver que sucede. Mira, temos por aí o noso cámara, a Genaro, que está falando con Sergio Vallejo, para que vos podades tamén escoitar as súas opinións. Mira, ben montado en bici, non sei se se pode coller esta estampa, porque desde logo é curiosa de ver como se achega todo un gran piloto, todo un campeón que se achega, mira, aquí, non motorizado, achégase en bicicleta. Sergio Vallejo es un home con recursos e con sorpresas para todos. Pero non é eléctrica, aquí hai que dar pedal. É importante tamén, o eléctrico de momento na montaña non pinta moito, non? No. Sergio, falábamos onte do trazado, falábamos onte dunha carreira que vai dar gusto ver. Pola parte dos non carrozados estamos vendo, vamos ver a NP01 de Senin, que é unha máquina de carácter europeo. Temos a Gloria, que presenta a Fernández Vilarchao, temos a Lola, que presenta Alexis Vieitez, temos o Forwind de Herrero con Yelko o volante. Temos moita maquinaria, e entre os carrozados, ollo, hai 3 Porsches na montaña que eu creo que os aficionados van quedar máis que contentos. Sí, son coches bonitos de ver e de escoitar, sobre todo, porque o sonido é espectacular, e ademais que son pilotos rápidos, porque tanto Jorge como Carballo andan rápido, así que vai estar entretenido. Vaya pelea, non? Sí, seguro que sí. Bueno, supoño que os coches deles son un poquinho máis modernos, pero habrá que pelealo, a ver. Eu miraba a clasificación por PF, miraba que as súas unidades puntuaban 54, 55, canto máis baixa, máis capaz o coche, máis performante. O teu creo que marcaba un 85, 80 e algo. Non sei se esa diferencia é mínima ou se fai un pouco abismal, non sei. Bueno, sí, é bastante grande a diferencia, porque o meu é prácticamente un coche de rallies, non ten así ninguna cousa moi espectacular. E os deles, como decía, son coches máis modernos, máis aerodinámica, máis batalla, máis ancho de vías, en fin, teñen esas cosas. O PF, a verdade, que está moi ben pensado, porque compensa moi ben, dice moi ben cales son as prestacións de cada coche. É algo que pudo ter en algún momento algún tipo de polémica, pero desde logo permite preparar os coches como un queire e logo
oye, pues os rendementos te encuadra. Claro, encuadraste na categoría que corresponde cas prestacións. Está moi ben feito, moi ben pensado. Bueno, é importante os que pensaron isto na FIA e logo hai que baixar todo isto en regional que, cuidado, que eso non é moco de pago. Sí, pero como decías ti, é importante que a xente poida tamén inventar, evolucionar os coches, e se te pasas evolucionando, pois entras nunha categoría superior, así que ideal. Bueno, Sergio, Montaña de Lugo, ti sendo da provincia, sendo un gran representante desta provincia de Lugo, é bo verte por aquí. Non sei se te plantexas estar nalgunha máis da tempada do galego. No, eu improviso, vou según me surge, se me coincide ben, perfecto. Aquí, ademais, meu sogro en Paz este era daqui, de Taboada, así que tamén fai ilusión correr aquí. Bueno, pois nos temos moita ilusión por verte a ti, eso sí que é certo, e desexamos poder disfrutar contigo nas carreiras e que o domingo estemos aquí, nesta mesma praza, charlando tranquilamente. Venga, graciñas. Venga. Gracias, Sergio Vallejo. Vamos deixarlle aquí pasar precisamente o Forwin. No, adiante, que o espacio voso aproveitamos para ver a operativa desta unidade, que, como dicía antes, pois Yelko, que regresa a Taboada, que agardamos contar con él ahora aquí por aquí. Mira, vou aproveitar a facer un directo. Señor Yelko, cando poda vostede pase por aquí, non se esqueza de nós, Así, hai que pillalos o momento, hai que pillalos en caliente. Miraba alguén antes do convento por aí, pero está ben, que ven despois, que están aí aínda cos últimos. Están aínda en marchas verificacións técnicas, van paseniño, non sei se me poden dar idea ahora en que estamos ahora ubicados, se estamos estamos cerquiña da hora do briefing. Mira, son as 12 en punto do mediodía, queda media hora para o briefing, aínda temos algún vehículo, estamos vendo agora tendo lugar a verificación técnica do coche de Sito Cabral, que ven a renovar o seu liderazgo na montaña, é o actual campeón da montaña en regularidade, e que a montaña, así como en fórmulas temos novas unidades, así como en carrozados temos unha presencia tamén espectacular, con unidades destas que nos gustan ver nos trazados, temos unhas boas listas nesas outras agrupacións que traballan ben e que fan da montaña afición pura e dura. No eido da regularidade, pues temos hasta 8 unidades pelexando, e algunha que falta, algunha como, por exemplo, o AX de Breogán a Valde, que por circunstancias de pura saúde está de baixa por un problema na perna, ten unha perna fixada que non pode mover, precisamente a de acelerar, que é fundamental, e bueno, que seguramente ao longo da tempada, gallá, esta lista de regularidade tamén se incremente e tamén nos faga disfrutar. Unha especialidade que, sabedes, para os que non sodes tan habituais da montaña, bueno, pues vai por puntuación, canto menos puntos de penalización, canto menos diferencia sobre os tempos obxectivo marcados, mellor clasificación, e sempre hai que ter en conta pues, o tempo final e tamén o tempo de puntos intermedios, que son diferentes a do sábado e domingo para, bueno, non facilitar as cousas aos pilotos e así deste xeito pues, obrigarlles a ter unha verdadeira regularidade. Bueno, pues cousas que pasan a carreras e que falaremos e explicaremos ao longo da fin de semana. Como dicía, en media hora vai dar comezo o briefing, despois do briefing están chamados a presaída e a partir de aí as mangas. E mira, teño a Yelko por aquí, dicía, aquí hai que pillar e matar, e por aí o señor Carrero que non se escape moito tampouco, que igual falamos con un poquinho. Yelko, en primeiro lugar, é un placer verte aquí en Taboada, sobre todo depois do ano pasado. Sí, eso venimos a intentar a correr lo más que se pueda, divertirse, probar el coche, aprovechar ahora para darle las gracias a todo el equipo Forwin, a toda mi asistencia, que fue un año duro de verdad, para poder correr, y venimos aquí a intentar hacer lo mejor posible. Unha agrupación, ou mellor dito, un grupo de non carrozados con novidades. Temos o Lola de Alexis, temos o Gloria de Vilarchao, volves ti a estar dando guerra. Vai a haber intriga, non? Por ver como se configura o podio finalmente, non? Sí, yo creo que arriba va a estar interesante entre ellos. Nosotros en estas dos primeras, ya te digo que va a ser más rodar el coche, hacer kilómetros con él. Es coche nuevo y al ser un coche nuevo de este tipo de coches tienes que ir conociéndolo, yo conociéndolo, él conociéndome y mimarlo. Pero bueno, pronto estaremos otra vez corriendo con él bien y arriba va a estar interesante. No cabe duda que todos los coches que están viniendo para el campeonato no hacen más que mejorar el campeonato y ojalá hubiera 20 o 30 como los de ellos.
A nos que nos gustaría verte a ti con máis regularidade ao longo de todo o ano. Eso sí que é unha cuestión de presupuesto que ao final os cartos mandan, pero molaría, ¿no? Sí, a ver, este año vamos a intentar ir a todas. Si el año pasado también era para ir a todas, pero tuvimos el accidente y no se pudo ir por tiempo de trabajo. Entonces este año pues intentaremos ir a todas, conocerlas todas y pasárnoslo bien. Bueno, pues que vaya todo ben, que o domingo podamos estar falando nesta mesma ubicación, que eso é sinal de que a temporada arranca de xeito correcto e que a sensación sea o que esperas do coche que teña lugar e que te metas na pelea. A ver qué se puede hacer. Darle también, te voy a robar un minuto para darle también las gracias a toda mi familia, porque pasaron un año también conmigo duro y muchas horas trabajando todos en el coche y darle las gracias a todos. Pues gracias a ti por estar aquí. Gracias a ti por ter este ánimo, por estar con ganas de plantar cara nas carreiras e nada, o dito, que nos vexamos o domingo, que é sinal de que todo vai ben e que vai para diante a tempada. Vale, gracias a todos. Jerko Álvarez, que regresa a Taboada. Quería coller ao señor Guerrero, que non se me escape por aquí, a ver se podemos falar con un poquinho, porque este é o artista que está detrás do Forwin. Equipo Forwin a que en Jelko daballe as gracias polo traballo. Traballo importante, non? Que houve que facer, non? Hai máis xente tamén que colabora, que, bueno, estamos aí todos os días prácticamente facendo cousiñas, pero hai xente, Nico, os outros compañeiros que tamén veñen de vez en cando tan amado, todo suma. Todas as horas son importantes. Todas con falta e máis que houber tamén. Este ano os CMs estades divididos como en dous partes, estades os CMs proto pelexando. Este coche non está en configuración de CM, saltamos para a outra categoría porque o reglamento de CM sufriu un cambio, ao meu modo de ver injusto, penalizou a quen traballou durante anos e os que estuveron no sofá premiáronos, pero bueno, respetámolo, non concordo con el, pero compito con el. É o reglamento noso, da nosa federación, hai que asumilo, punto, aunque non este de acordo. Pero ao final, os reglamentos, tú, o que distí, hai un reglamento novo, sodes capaces de adaptarvos a él e metervos na pelea. Sí, de feito ao DCM renunciamos a ese novo reglamento porque había que empeorar un pouquiño o coche, non moito, pero había que empeorar un pouco, e preferimos mirar para diante que para atrás. Para diante sempre. Eso. Agora queda traballo por diante, todas as cousas novas teñen sempre unha época de adaptación que é complicada, vas hasta que hilvanas todo, canto máis competitivo queiras construir algo, máis tempo che leva, por máis factores, máis campos entran en combinación e dilata o tempo, pero bueno, todo irá. Cal é o cambio do que necesitas máis datos desta carreira para empezar a planificar ben a tempada? Alturas dinámicas, cargas dianteira, traseira, co coche en marcha a alta velocidade, que cambia moito con respecto a parado, é o máis complicado. Cando o coche este optimizado, cando teñades o Forwin como queredes telo, onde crees que vai estar na pelea? Porque aí temos a NP01 que xa ten demostrada a capacidade, temos o D'Alessis, temos o de Vilarchao, están aí esas fórmulas a barquetas. Hai capacidade para chegarse a elas? No, baixo ningún concepto. Eso son outro tipo de potencias, outro tipo de reglamentación incluso. Nós o que podemos mirar un pouco e encarar hacia os prototipos 1000, FIA e nada máis, 1000 atmosféricos. É un pouco tratar de estar cerca deles, o máis cerca posible, de momento aí estaría ben xa. Bueno, pues nos desexamos vos que todas esas probas que seguramente ides facendo de configuración ao longo da fin de semana resulten ben, que Jelko supere totalmente o que pasou o ano pasado e que podamos, como lle dicía, vervos carreira tras carreira. Sí, básicamente aquí tamén é unha prueba de instalación sin asumir riesgo ningún, porque todo é novo, o coche máis complicado que hai é sempre un coche novo. Mismo as pinturas, todo, afloxanche con cousas porque a pintura se vai compactando, é peligroso. A primeira carreira é para estar moi atentos dele, non asumir riesgos, circular e despois xa empezar a outro tipo de objetivos. Pero aquí o objetivo real, o que debería facerse é iso, rodar con el, un pouquinho de menos a máis, pero nunca acercándose ao límite do coche, nin moito menos, para ir traballando nel, ver como se vai amoldando todo, acoplando as pezas, que non haxa afloxes nese tipo de unións. Nos CMs pasa moito tamén,
un coche novo e sempre as 2 ou 3 primeiras carreiras estás casi todas as mangas reapretando. Un tornillo que se despiste, acaba a temporada. Unha para terminar xa, onde deixamos a Pijo? Pijo iba a salir co Carcross, pero a verdade é que non deu tempo a máis. Terminouse o da beca, terminei con este, non houve tempo a máis. Pero bueno, nas seguintes quería, este ano, el, en principio hai que preguntarle a él, pero creo que ten máis orientado a participar co Carcross. Bueno, unha agrupación nutrida importante, onde hai moita pelea aí. Okay. Está o outro ali, para salir, disponible. Para que non queira, só ten que vir por ali e circular. Bueno, pois nos desexamos atoparnos, como dicía, carreira tras carreira, que vaya todo ben, e que o domingo charlemos de como foron esas probas e que é o mellor que podemos falar. Iso é o máis importante, acabar todos ben, sin grandes complicacións. Tamén sorte aos restos participantes e a organización, que leva un traballo grande, a federación por o apoio e nada máis. Graciñas, Guerrero, por acompañarnos e que falemos o domingo. Eso, gracias a vos por estar aquí. E vamos ir completando a fotos sobre o que pasa nas diferentes categorías e agrupacións. Non podemos deixar de recibir a un señor que é campeón da montaña en regularidade, señor Sito Cabral. Benvido de novo a Taboada. Bos días a todos. Bueno, aquí nunca estiven, o sea que é a primeira vez que vengo aquí. Bueno, vamos a ver como serán as cousas entón para o Civic neste trazado. Como bichos o trazado? Xa tive ocasión de ir velo? Si, viñemos agora pola mañán e a verdade que moi ben. Moi curto, pero hai que darlle, me parece a min. Bueno, son 3 km 300 metros ou 300 e pico metros, e hai que traballar, porque eu falaba antes ca audiencia, fíjate como estou eu que falo aí cunha cámara e imagíname que xente detrás, e hai xente por aí detrás, falabais un pouco de, claro, as diferencias que hai entre a velocidade e a regularidade, aquí intentando chegar a un tempo obxectivo marcado para completar eses metros exactos, eses 3.300 e pico metros, a 80 km/h, que é a media que se exixe. E hai que ter en conta o tempo final e un punto intermedio que é descoñecido para vos e que cambia de sábado a domingo. Contanos un poquinho, como se fai todo isto? Bueno, ao final é buscar o intermedio máis complicado, salida de meta temos un tempo marcado, hai que intentar estar o máis preto posible, solemos estar bastante ben, o intermedio hai que buscalo e vai estar bastante complicado porque ten moitas zonas difíciles para localizar onde pode estar. Claro, para vos parece que vos non corredes, pero non é verdad, porque hai zonas que son excesivamente lentas para vos, que vos obrigan a apretar o paso en zonas rápidas. Ves que hai riscos para vos en algún punto concreto? Ves que hai algún sitio onde diste aquí hai que ir con unha certa cautela ou é unha subida que se vai deixar querer? Empezando que costa baixo, peligro hai sempre, creo, pero sobre todo se poñen un intermedio cerca do primeiro kilómetro, creo que hai que correr bastante, porque senón é difícil que chegues a marcar o tempo obxectivo. E logo, se está a zona intermedia, xa se pode chegar máis e, sobre todo, a zona final é bastante rápido. Entón, aí sí que hai que afloxar bastante, creo eu, para entrar en meta ben. Este ano, montaña, creo que farás a montaña con regularidade, vaya a palabra, pero te vemos tamén en rallies, te vemos tamén peleando noutras especialidades. Isto é vicio puro e duro, non? É vicio, o que máis nos gusta, sinceramente, son os rallies, pero ao final o presuposto máis económico é a montaña de regularidade, entonces estamos aquí, ainda por riba se nos dá ben, entonces, polo menos, merece a pena estar aquí. Bueno, pues non sei, desexando que empecedes a funcionar, que empecen que aproveitedes os adestramentos para verificar todo así do último e que nesa primeira manga as cousas vayan ben e que podamos disfrutar tamén da regularidade, que é outra especialidade a que ten detrás tamén aficionados e que dá gusto ver que cada día hai máis xente. Cada día hai máis xente. Xa non ha pasado incorporacións, este ano estades 8 xa na primeira carreira, algunha vais obligada como a de Breo por temas de saúde. A min iso ano pasado exactamente o mismo. Mesma lesión o ano pasado miña. Tondendo aquí, se perdín a primeira carreira por iso, o sea que ainda dá tempo a recuperar para a seguinte. Bueno, pues a ver se ten sorte de recuperarse, de poder incorporarse máis adiante, cantos máis mellor, non? Sí, está claro que o un xa pasou, que foi cando empezou isto a regularidade, que éramos casi 20, pero agora o nivel é moi alto, quedamos campións na última manga, íbamos terceiros da última proba, o sea que imagínate o igualado que está. Logo
Franco volveu, que foi un campeón cando era o boom, o sea que vai ser un rival bastante duro, e logo está Mario de copiloto, que é un campeón tamén, Susto Persi e o seu fillo, o ano pasado na última man iban primeiro, o sea que imagínate, está moi apretado todo. Sí, o ano pasado a regularidade tivo moita emoción, había diferentes opcións, bueno, ese final de tempada foi emocionante, así que, bueno, o gallá podemos vivir unha tempada novamente así, e que disfrutemos todos, vos dentro dos coches e nos como espectadores. Ok, moitas grazas por darlle a repercusión á regularidade, a ver se animan máis compañeros a volver. Pues que así sesa, e seguiremos falando. Graciñas, Sito. E nos completando deste xeito, ca fotografía do que pasa ao longo destes inscritos da subida a Taboada, onde xa pouco a pouco van achegándose os compañeros gráficos, pouco a pouco van achegándose xa todo que é a organización, os componentes da organización, porque o briefing ten que estar dentro da Nadiña funcionando nesta mesma ubicación. Esa se mira no ambiente, esas verificacións agardan, eu creo que polas últimas unidades, e nos xa despedindo esta conexión, e o gallá podamos disfrutar convosco de boas carreiras. Xa sabedes, en breve, a continuación, despois do briefing, man a adestramentos, despois a primeira e segunda carreira oficial, e empezaremos a falar xa de realidades. A ver que nos depara a climatoloxía, que parece que nos vai respetar. Graciñas, por suposto, forte apoio que ten esta organización con todos os seus patrocinadores con quen vos deixamos en pantalla para que podades saber quenes son os que están dándolle apoio. Por suposto, as institucións como do Concello de Taboada, que moito ten que ofrecer. Hai que achegarse aos pueblos onde se fan probas, non só para disfrutar das probas, senón que hai que regresar despois para disfrutar de todo o que nos ofrecen. Graciñas e ata a seguinte conexión.